Seguimos no Atrápame e recordo vos o teléfono que xa sabe toda Galicia de memoria 618-388-887. Se queredes vir participar aquí, xa sabedes o que tedes que facer, que foi o mesmo que fixo aquí a amiga Elena, e así está onde está nese quinto chanzo, disposta a levarse un bote que hoxe xa está en 36.500 euros. Case nada, Elena, case nada. Hoxe pasou unha cousa, Elena, que non me doita pasar, tens que perdonar, porque mira, viñen solo co folio e faltame a carpeta. Podedes me traer a carpeta, por favor, Ixi. Mentras tanto, Elena, vouche contando como vai isto, xa sabes ti, non? Más ou menos. 5 preguntas, sabes que che vou facer, e sabes que 100 euriños é o premio que vai levar por cada unha desas respostas. Imos coñecer hoxe as categorías, Elena, xogaremos con corpos, estrelas, ervas, louros e morenos. Como sabes, 60 segundos por diante e 36.500 euros nesta proba de máxima tensión. Correcto. Sorte, Elena. Gracias. E tempo. Corpos. En que parte do corpo humano temos o tarso? No pé. É correcto. Estrelas. A que constelación boreal pertence a estrela polar? A Osa Maior. Non é correcto. Ervas. Que erva é consumida en infusión por moitos arxentinos e uruguaios? Mate. É correcto. Louros. Nove Louro é unha figura actual da música galega, pero en que grupo toca o seu irmán Xanma Louro? Paso. Paramos o tempo e parámolo prácticamente no Ecuador a falta de 29 segundos. Moi ben de momento, xa 2 acertos. O tarso está no pé, como ben dixo Elena, e o mate, ou a erva mate, era esa erva que consumían en infusión en América do Sur, pola que preguntábamos. Continuamos? Sí. Pois veña, concentración e tempo. Morenos. En que provincia argentina está o glaciar Perito Moreno? Paso. Seguimos con estrelas. A que constelación boreal pertence a estrela polar? Paso. Paramos o tempo. A falta de 13 segundos e paro precisamente, Elena, para que penses e uses o mellor posible o tempo que che queda. Vouche preguntar por estrelas, por louros e por morenos. Vai pensando na que estés máis preto da resposta correcta, según o que ti penses, para pasar, se queres, e ir directamente a esa pregunta. Agora preguntaremos en louros por ese grupo galego donde toca Xanma Louro, que é irmán de Nove Louro, e en morenos quédanos saber na provincia argentina na que está o glaciar Perito Moreno. Estamos a 3 do bote e estamos a 13 segundos. Elena, continuamos? Sí. Pois veña, todo o ánimo do mundo. E tempo. Louros. Nove Louro é unha das figuras actuais da música galega, pero en que grupo toca o seu irmán Xanma Louro? Paso. Seguimos con morenos. En que provincia argentina está o glaciar Perito Moreno? Non é correcto, estrelas. Ai, magua. Ata aquí o minuto final de Elena, que estiveches moi preto de sumar 100 euriños máis. A constelación boreal a que pertence a estrela polar Osa Menor. é a Osa Menor, non era maior. Sabía. Era a Osa Menor, que pena que non había intentado aí. O grupo que buscábamos era The Rappans, o grupo onde toca aí Xanma Louro. Efectivamente, seguro que xe son as túas cancións, sonaron nesta casa, e vamos, por todas as radios, por aí adiante. E morenos, onde queda o glaciar? Provincia? Queda na provincia de Santa Cruz, na rexión da Patagonia, pero aí está o glaciar de Perito Moreno. De Perito Moreno. Inda así, moi ben xogado por parte de Elena, 2 acertos e outros 200 euros que van pro seu peto, segue sumando día a día. Veremos que os se nos dá no seguinte programa, que seguro que imos xogar por 36.700 euros. E espero que non faltedes. Vémonos a la festa. Ben xogado, Elena, estivo ben,